Señoras, señores, ¿qué tal? ¿Cómo están? Son as 7 da tarde, aquí estamos no Voltas co Prato cociñando como cada tarde en directo na Televisión de Galicia. Sí, estamos sempre aquí, somos boa xente, somos xente de ben, e como sempre tedes que seguirnos nas nosas redes sociais. Por qué? Porque en @Voltas co Prato temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano, e hoxe vamos chamar a dúas persoas que son increíbles, maravillosas, espectaculares. Recibimos cun fortísimo aplauso a Xulio Mato, Óscar Fernández, un aplauso para eles. Bueno, aquí ustedes, pensades que ia falar de Xulio Mato? Non, Xulio xa está moi visto. Hoxe temos connosco de novo a Óscar Fernández. Un aplauso para él, por favor. E atención, porque para coñecelo un pouquiño máis a Óscar vamos facer un concurso express. Preguntas sobre Óscar Fernández. Estás preparado? Non. Pois é o que hai. Veña, va. Pregunta número 1. Óscar, onde gaña o xornal? Onde gana o xornal? Non faz cartos? Nun cole. Nun cole? Pero no mellor cole do mundo. Que cole é? O cole Xacinto Amigo Lera en Porto Mouro, en Val do Dubra. Oh, pois mira, ademais podemos ver cousas que faz no cole. Vamos ver cousas. Mira que postre, mira. Mira que ensalada, Xulio Mato, a ver cando faste así unha ensalada. Es que son bolos preñados. Sí. Ostras, que rico, Mira que chula a flor, Guau, super chulo, Moi rico, un aplauso para Óscar que lle fai aos cativas. Comida espectacular. Seguinte. Guau, cal é o prato que máis se che atravesa? Que máis se me atravesa? Quizáis as vísceras en xeral. A casquería. A casquería. A casquería hai que saber levala, Saber levala. Sí. Como se di en galego? Miudazas, creo. Miudazas, en galego. Gusta a ti moito, Encántame, sí, unha cousa tola. Eu son un fan do fígado, vale. E terceira e última pregunta para Óscar. O mal que me fai polo ben que me sabe. Oye, pois mira, venme a pelo o tema das castañas, que temos hoxe castañas, encántame as castañas, pero dame flatulencia, digamos. Prodúceche certa indisposición. Sí, digamos que sí. Vale, no. E despois disposición. Xulio, por favor, que estamos nun programa de cociña. El dixo flatulencia, Estamos nun programa de cociña. Señoras, señores, xa coñecemos un pouquiño máis a Óscar. 30 segundos, un anuncio de publicidade e volvemos para cociñar no Voltas co Prato. Ata agora. Seguimos na Voltas co Prato na Televisión de Galicia e imagino que a xente da casa está agardando pola cociña, está agardando polas receitas. Así que a ver que nos trae Elvira de Pollo. Hola, son Elvira, veño de Pollo. Sempre estou facendo fabada con chourizo, bacon e todo iso. E gustaríame saber hoxe outra clase de menú coa fabada, por exemplo, sabor a mar, algo diferente. A ver que lle meten para probar. Supoño que vai estar moi bo. Mando un saúdo a todos que están vendo a tele, un bico para todos. Aplauso para Elvira, que está con nosotros na Voltas co Prato, Televisión de Galicia. E Elvira decía algo moi interesante, porque estamos moi acostumados a meterlle carne moito á faba, pero vamos facer algo máis mariñeiro. Que vai ser, Óscar? Pois mira, eu hoxe traio unha proposta. Traio fabas, pero non unha faba calquera, unha faba de Lourenza. A faba boa. Faba da boa. Faba boa, sí. É que vai levar, porque antes falabas das castañas, cando falábamos de ti. Sí, vai a levar, mira, temos castañas, non? Por un lado as secas, non? Que están nesta época, e logo estas macereinas nun pouquiño de viño doce, vale? E logo temos tamén ameixas. E o polvo. E temos polvo tamén. Moi ben, pois vai ser bastante mariñeira a receita de Óscar. Aí estades vendo as ameixas e o polvo. E Xulio Mato, con que nos vai sorprender? Agora sí, Xulio, benvido. Ben hallado. Que vas a Pois facer? mira, eu teño unha faba calquera. Unha calquera. Vale, non unha de Lourenza, unha calquera. Unha normaliña de todo que xa teño aquí cocida, Vale. Ves? Vale, e vou a acompañar con que? Con sepia, que despois te digo porque está aquí metido no leite,
e con 4 langostinos que tiña bailando no congelador. Vale. Para poder utilizar as cabezas, vamos a utilizar a carne tamén. Sepia que agora mesmo está metida no leite. Veremos que é iso que trae Xulio Mato para cociñar no día de hoxe. Señoras, señores, facemos fabas no Voltas co Prato, marchamos con Óscar Fernández. Veña, vamos alá. Pois vamos alá, chorriño de aceite de oliva por aquí. Aceite de oliva. Así que lle faz aos cativos e as cativas. A mí encantaba cociñar no cole, Hombre, pero é É que... unha cousa, comer no cole, quero dicir, no... Aparte veñen a colaborar, hoxe mesmo viñeron a facer algunha cousiña ali. Sí? Sí, claro, como non. Eso non pasaba, ves, no meu cole. Non, bueno, pero... Sí que recollíamos as mesas. Eso sí. Sí, agora os rapaces teñen que ser tamén parte da cociña, non? Claro, efectivamente. Pois está ben. Pois mira, vamos a arrancar. Primeiro estou cortando un pouquiño de cebola, vale? Porque aquí vamos a facer un sofritiño ca cebola, co allo e ca cabaza, que lle dá dulzor e, por outro lado, pois reduce o efecto que falamos antes das fabas, non? Correcto. Temos as fabas xa aquí a medio cocer, vale? E logo aquí estamos facendo un fumet. Que ule, atención a isto, o fumet xa leva aquí fervendo dende antes, o caldo xa leva aquí fervendo dende antes do programa. E ule moi ben, Óscar? Ule, a verdade que Moi sí. ben, sí. E mira, temos aquí pois algunha hortaliza que lle botamos. Botámoslle un pouquiño de allo porro, unha folliña de loureiro e temos tamén pois algo de cebola, vale? Deixamos aí non máis de media hora, E vale? que leva espiñas de que? Peixe sapo, Pois mira, non? peixe sapo e Pescado, botamos igual, tamén non? un pouquiño de pescado, Sí, efectivamente. que teña así un pouco a- Sí. A idea. Moi ben, Nada, pois ese é a o xente aceite. da casa que nos chame ao 664-483-419. Ese é o teléfono da Voltas co Prato que podedes chamar para o que queirades. Se queredes facerlle algunha pregunta persoal que el poida responder e queira, aí tedes a Óscar para preguntarlle a través do teléfono do programa. E, por suposto, como sempre, repartimos cartiños 50 euros dunha vez e 50 outra no Voltas co Prato a Televisión de Galicia. E recordade que queremos as fotos do amor, así que, por favor, enviade fotos do amor ao noso Instagram. Cortamos a cebola, picamos a cebola, poñemos a cebola no cazo. E por que ter máis cebola? Máis cebola para o cazo? Sí, vamos a poñer ceboliña aí, que lle aporta dulzor. Vamos tamén poñer un pouquiño de allo, vale? O allo sempre recomendo que se lle saque a semente, a semilla, para que non nos repita. Oye, por certo, sabes que me está... Porque, espera, o gromo verde iso é o que fai repetir? Sí, claro, eso é o que nos senta fatal. E despois nos queda aí un alento bastante... Pero, bueno, iso allo en xeral, non? Xeral. Pero, bueno, sacando a semente axúdanos. Pero sabes o que estou pensando, cañotas? Que, mira, vamos a cociñar fabas hoxe e resulta que hoxe é o Día Internacional da Legume. Non me digas. Sí, caramba. Pero É que esto está todo pensado, No, pero espera. Que sí, que Pregunta sí. para a señora directora. Señora directora, isto estaba pensado ou... diz que sí. Por Non te supuesto, non te creo, que señora estaba directora. pensado. Non te creo. Pois sí, estaba pensado. Está me dicindo que estaba pensado porque non facemos legume no día de hoxe. Claro. Pois hoxe é o Día Internacional da Legume. Mira, venos perfecto, Venos perfecto. E outra cousiña, mira, xa que estamos falando das legumes, fíxate, puxenas a remollo. As fabas sempre en auga fría. Se lle temos que engadir Canto auga... tempo? Entre 8 e 12 horas a remollo. O sea, vas para a cama E deixalas. e deixalas ali. Vale. Por certo, moi importantes as legumes aquí en Galicia. Somos moito de legumes, así que hoxe, que é o Día Internacional da Legume, como dixo Óscar, nós estamos aquí cociñando legume. Vamos deixar a Óscar meténdolle un pouco de dozura coa súa cabaza Moi ben. ao todo o seu sofrito e imos con Xulio Matito. Veña. Yo me lo guiso, yo me Matito. lo como, igual que el guiso de Juan Palomo. Vive Bueno, pois mira, eu comando un pouco apurado. Andas apurado, sí, pero aquí fixeches unha cousa que non tiñas que facer. Tal. Quitaches a sepia do leite. Claro, mira, Eu ese é quería un saber, superconsello. quería saber. Claro, por que estaba a sepia no leite? Isto é un superconsello. É un superconsello. Vale, espera. Vamos alá, señoras e señores. Hoxe temos de novo no Voltas co Prato un superconsello. Xa? Sí, xa. Por que estaba a sepia no leite? Por qué? Porque estamos facendo en tempo real, entón temos pouco tempo de cociñao. Desa maneira o que facemos é que rompa un poquinho as fibras e vais nos poñer tenra máis rápido. Pero isto, a ver, isto así. inventache tío, é certo. No, é certo, é certo. Hai incluso quen a coce no leite primeiro, escalda un poquinho no leite primeiro para aceleralo máis. Pero aquí partimos de fresco, mira, cortei en tiras finiñas, non sei se se ve. Sí, está se vendo aí, Estamos salteando co lume bravo, que dore. Vale. Que dore. E mentras nos vai dourando, ahora sí que llevamos baixar un pouquiño. Hai que ter ti na hora de facer a sepia, podeste pasar e que quede dura ou como vai? Mira, se é para comer a salteada ten que estar un par de minutiños só. Nada máis. Que xa poderíamos comer, pero se vamos guisar,
temos o risco de que nos quede chiclosa. Claro. Que co leite suavizamos ese chicloso Claro. tamén. Entón, agora que vamos a facer é guisala. Tío, se está nervioso porque non tes tempo. Claro, temos pouco. Entón non sabes se che vais a ir. No, eu penso que sí. Cortando así finiñas, sí. Veremos. Sí, xa verás. Ahora vamos a botar unha cebola, un pemento verde, un par de tomates maduros. Vamos a facer un guisiño normal, Pues rico vale? guiso, eh? Pero, antes que eso, antes de botar a cebola, que vamos a hacer? Temos aí as cabezas dos lagostinos, verdad? Fai os honores, por favor. Que queres que as bote aquí? Claro. É que se aplaste. No, que arbotes, de momento que arbotes só. Ah, vale. Cabezas de lagostinos de Xulio Mato. Claro. Ah, temos que mandar un acuse de recibo. Fava con langostino, É sepia, riquísimo. Pero que temos que mandar un acuse de recibo, ó. A Olga de Moaña, que nos ve todas as tardes, ten o libro da Voltas co Prato e fai... Espera. E fai as receitas. Ten este libro e fai todas as receitas do libro, venos todas as tardes. Así que lle mandamos a Olga de Moaña un bico enorme, o agradecemento por seguirnos, por ter o libro e por... ¡Mua! Yo quiero que me dé un besito. Veña, pois mira, como sempre, movemos ben. Calla aí. Algo me dixo a directora, pero non a escoitei. E Sei se vamos era importante. esmagar. E que che podría contar, Edo, sobre este guiso? Ah, Pois que é moi rico, que o sofrito é fundamental. no, é que eu tiña que preguntar por que é importante un guiso. Por que é importante un Sí, guiso? por qué? Pois porque estamos en Galicia, e o guiso sabe a casa. Vale. Non, en unha casa un guiso Esa é casa. tanto de peixe como de carne, Esa é casa. xa sabe a casa. Ti cando estabas de estudiante, que botabas de menos? Os guisos. O guiso. Porque a pasta xa facías ti, Correcto. as pizzas xa facías ti. Correcto. Mira, vamos a botar aí, as cabezas vamos a deixar hasta o final. Vale? E os bocadillos de xamón xa os comías nos bares. Tamén. Pero o guiso, E os pinchos. pero o guiso- E os pinchos de tortilla con... Cebola. No. Con que? Con Con chapela, é Con verdad. chapela, con chapela. Bueno, vamos a chamar a convidada de hoxe e recibimos cun fortísimo aplauso a Elvira de Pollo. Un aplauso para ela. Hola, Elvira. ¿Qué tal? ¿Cómo tal? estás? Muy bien. Ponte por aquí, por favor. ¿Cómo estás? Muy bien. Ben? Todo ben? De maravilla. En Pollo genial, a vida maravillosa. Un sol que Sí, nos verdad. mima. Pues debe de ser el Mira único cómo- sitio de Galicia. Por eso apoyo. Por eso está apoyo. apoyado. ahí. Está apoyado. Só. Claro. Bueno, mira, pedías fabas mariñeiras Sí. porque estás un pouco cansa das fabas con carne e demais. Exactamente. Pois mira que recetas traemos. Xulio, contalle. Moi boas, benvida. Hola, que tal, Benvida Xulio? outra vez, que ti chegas da Acabo de casa. soltar Sí, isto. hombre. Bueno, pues mira, vouche facer un guiso de sepia e lagostinos. Aí temos as cabezas, a sepia e a cebola. Ai, que rasque, que Dale, fa a que o costra. aceite non salta. Que fa a costra. Non salta. Non. Mira, ahora vamos a botar. Ten unha cebola, un pemento verde, vamos a botar eses dous tomates que temos aí. A que nos costra vai- é boa? A costra é boa, sempre que non sexa costra de máis. É que os que non sabemos, Claro, entón, para evitar que se nos... Mira, Para dar color. para evitar eso, para que non agarre. un chorrete. Aí está. Xa está. Aquí temos un caldo Pa de que peixe. non agarre, mira, mira. Vai ser un pouquiño aí. Cañotas. E ahora vamos picar dos tomates, mira, mitad por fora. Tá, Xa Malvina, temos- dalle ti que me estou poñendo nervioso. Pégale duro, Ramón. Mira, esa é a diferencia, ves? Esa é a diferencia entre facelo mal ou facelo como o sea, facelo ben ou facelo como a ti. Puxi non 5,5, é pouco. Sí, no, deixa Pero así, hai sí, que para que facerlle poche un así, pouquiño. porque isto é o que dá color. Claro. Iso é o que dá color e sabor tamén. Se non dejar demais. Exactamente. Elvira sabe, ves? Ves, Elvira, é que eu prefiro que o fagas ti a facelo eu. Hombre, porque así non perdas costumbre de non traballar. Exacto. Exactamente. Exacto. É que eu... Hai un... Cada un do seu puesto, non? O meu puesto é o puesto de non facer nada. Exacto. O meu é deste, como o de Xulio. Sí, verdad? Sí, Pues venga, 40 dámoslle anos así. ahora mismo xa. Mima. Toda unha 40 vida, anos, terceira toda unha vida. generación. Mima. O sea, que hoxe temos aquí alguén que controla moito, que sabe moito. Moito. Que che parece a receita, Xulio? De maravilla. Sí? A mí Sí, xa verás todas que rica buenísimas. queda, Sí, sí, sí. Esta único que hai que ter é a fava cocida ou ben unha fava de bote. Exactamente. Ole. O de bote que é máis fácil. Sí. É o máis fácil. Ule moi ben Ala. o plató, pero agora sí que che teño que retirar a culler de Sí, pau. sí, porque xa vamos, está. claro, vamos ver a Xa Óscar. estamos, non? Ala, Vale. vamos Xa a fixaxe dar. o teu, xa fixaxe o teu. Está ben. Vamos con Óscar. vamos Hola, con Óscar. Hola, que tal, Elvira? Encantada. Como vai eso? Mira, Bien. A ver. pois, hoxe a miña proposta é a seguinte, fíxate. Aquí estamos dourando un pouquiño de cebola, máis allo, máis cabaza e un pouquiño Ai, que guai. de loureiro. de loureiro, verdade? Entonces, agora o que vamos a facer é botarlle un pelín de fariña, vale? Temos o pimentón e máis un pouquiño de pimentón picante ou cayena, o que tiveras por aí a man, vale? Vamos a intentar que isto espese un pouquiño, vale? Ostras, pero é que iso tamén ule é o, Sí. é o caldo. O caldo, mima, O fumet, sí, mira, vamos por un lado botarlle Pemento doce moído. o pemento doce, vale? Bueno, este é o picante, aquí é o doce. Así, opa. Está ben. Ala vai. Cousas do directo. Efectivamente. Mentre non Mira, pique moito. Igual soplamos. Nada, faga falta.
Mira, botamos ese pimentón, ahora botamos un chorriño de viño blanco. E pois a fariña que é para espesar, non? Sí, para darlle Efectivamente. contención. E agora temos por un lado a fariña tamén, vale? Deixamos que o viño reduza un pouquiño e agora a fariña o que facemos é que isto empeza a ligar un pouco. Mira xa como cheira o viño. Que ben cheira xa, Vale. ves? E logo todo vamos a botar o todo fumet. isto, Elvira, é porque el pretende facer a súa idea, facer unhas fabas de Lourenzá, non unhas fabas Sí, sí. cativas, unhas fabas de Lourenzá. Mira que con- pedazo de fabas mira, teño mira, aquí mira, que Elvira, fabón, biches, que fabóns, Estos son boísimas, Que fabóns. aparte. Con ameixas E está. temos aquí unhas ameixas Pois el vai tamén. botar ameixas Maravilla, e polvo, pulpo. así que mira. Oh, Mira isto todo é o que maravilla, tens. isto xa non se pode pedir máis, Nada, isto é un lujo. Isto A é estas alturas, maravilla. chovendo como está, é un lujo. Isto é un luxo, Elvira, pero tens que escoller unha antes de Sí, sentar. sí. Por lo menos antes de sentarte hai algunha que che chiste. así. Antes de sentarme, non digo ningunha, porque unha máis outra están... Pois un aplauso para ti Nada. e a sentarse, veña, un aplauso para Veña, Elvira, chao. que está con nós, que vende pollo, donde non chove, seica. Hoxe cociñamos fabas, un dos legumes que máis nos gusta, con permiso dos garabanzos e das lentellas. Claro, aquí en Galicia danse de maravilla, e polo xeral, as de ril son as que máis nos gustan, sexan brancas, vermellas, negras ou verdes. Na zona da Mariña Lucense son famosas as de Lourenzá, con indicación xeográfica protexida. Baixo este selo comercializan dous tipos, as brancas e as verdina. O caso é telas na casa, cociñar fabadas ou potaxes con carne, peixe ou mariscos, e xa sei. Facer fabas mariñeiras pode parecer cousa rara, pero preguntádelle aos primos asturianos. Oíde por ali e probade as súas fabas con ameixas. Outra opción é probar as propostas de Xulia e Óscar. Lembrade que en todas partes se cocen gabas, xa o decía o refrán. Contádenos como vos vai en @voltascoprato e lembrade que temos un sorteo activo. Xulio Mato, non sei se o sabes, porque o Sí. mellor Xulio non sabe, pero a xente Sí, está sí, enviando sí, sí. fotografías de amor. De amor e corazón. De calquera amor da tua vida, O sea, pode ser o que sexa. Por exemplo, é que temos exemplos hoxe no programa. Vamos ver as imaxes da xente porque temos exemplos do amor na casa ou fora da casa. Cada un que meta o amor onde sexa. Mira, aí está, Bárbara, o amor do seu marido, que bonito. Emma tamén, co seu marido. Atención a Silvia, o amor do marisco, para Silvia. E Susana, que o amor é o seu gato. É así. Pois veña, seguimos recibindo ata os xoves, enviádenos ata os xoves todo o que queirades, as mostras de amor que vos queirades, porque o venres sorteamos o libro do Voltas co Prato entre todas as recibidas. Da igual que sexa un amor máis guapo ou máis feo. A norda non se Eso é o de menos. Eso é o de menos, é amor. Ten que ser un amor. É amor. Exactamente. Claro. Dixo O a caso é que convidada teña que o salud. caso é que teña salud. Eso é. Pois Tamén pode ser un amorfo. Vete al malismo, É moi bo. Ti al malismo. A mí encanta moito. A ver, como Gústame vas? ese chiste. Pois moi ben, mira, xa botei un poquinho de caldo. E teño fervendo fuerte. Mira que xa está terniño, Ah, e Xa empeza a non estar contabas tierno. con que estuvera así, No, ainda ten que estar máis. Mm. Pois está tierniño, pero para clavarlo. Mira, aquí teño os lagostinos. Eso é caldo de peixe, entendo. Este é un caldo non? de peixe. Aquí teño os lagostinos, o que vamos facer é quitarlle a tripa, porque Como che gusta quitarlle a que tripa non me de gusta nada topala, dame moita rabia. Entón, me meter así, E como tes sacámola. pouco tempo, posta sacala, non? No, ahora poño máis a cala, porque seguro que a ti tampouco che gusta a tripa, que non. Isto é o que é o cariño. Isto é o cariño dun guiso. Quitarlle a tripa. Claro. É a diferencia entre... No, pero gustoume, en plan, o cariño do guiso é quitarlle a tripa. Home, claro, as mamás e as avós e os papás e os avós na casa como fan? Quítanlle a tripa. Hai que quitarlle a tripa. Pa, non sei, Xulio. Mira, o truco, a fava cocida, que ahora teño aí fervendo para que este quentiña, para que non me tarde despois en ferver, vale? Vale. A sepia en leite, e temos A sepia xa no casi. leite, A sepia no leite, Pa que vaya rompendo, unha oriña e media, sí. Pa que vaya rompendo Para as que se fibras. un pouquiño, Pa que se faga e despois en antes. media hora temos un guiso, máis ou menos cociñado, pero Mais ou témolo. menos cociñado. Sí, pero eu penso que sí, Sí, vamos. Vas ben, non, Xulio? Sí. Faltache algo así importante que teñes que dicir. No, que se coza, Tempo. que se coza. Faltalle tempo, imos con Óscar, porque queremos ver como vai. E repartir cartos tamén con Óscar. É así. Que tal? Pois mira, temos Que vai? Como vai? Temos xa o fumete aquí botado, non? Temos as ameixas que acabo de meter dentro para que se vayan abrindo. As ameixas que foi no guiso ese que estiveches facendo, non? Efectivamente. Abres aí as ameixas. E agora quédanos, mira, fíxate. Isto é unha especie de pequeno, como se chama? Briconsello, non? Ou como é? Superconsello. superconsello. Cago en diola, non me digas briconsello, que será outro programa, Óscar. Superconsello, Espera. Atención, que Óscar por primeira vez hoxe vai facer un superconsello. Mira para a cámara. Consello. Mira para a cámara, aí, Vale, quieto. aí estou. E agora, Aí dalle. estou. Vale, pois mirade, o fumet, que vos vai quedando por aí algunha coliña de peixe que non sabes que facer con ela, espiñas, cabezas, pois facemos o fumeto que temos aquí, ahora reservámoslo e conxelámoslo
Pois nestas hieleras que seguramente tedes na casa, vale? O caldo conxélase sin problema ningún. Sí, sin problema ningún. Ahora yo engadimos e temos aí a esencia que nos queiramos, vale? Para que non teñades que andar facendo fumé todos os días, si queredes. Témolo no conxelador e botamos ya mancando que iramos. Bueno, temos isto aquí. Fáltanos engadir o pulpo, que yo vamos botar xa directamente, vale? Pois mira, vas yo botar e eu voulle preguntar á xente da casa. Óscar, hoxe aquí ten 2 mariscos. Bueno, un marisco en realidad. Que marisco lle engade Óscar ás súas fabas? Ameixa. Que o polvo encefalópodo. Non é o mesmo. Que marisco lle engade Óscar ás súas fabas? Un bivalvo. Ameixas. Ameixa. Non sabemos se é de carril ou non, pero bueno, é ameixa. 664-483419, chamade ao Voltas co Prato, 50 euriños en xogo. 50 máis, Os do can anda aí hoxe deron 1000 euros, nós damos 50. E a nós chámanos a xente ao momento. Maravilla, maravilla eso, A ver, imos ir a Outes. Antonio, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Ben. Entendo que en Outes chove ou é como un pollo que non chove? Máis ou menos como un pollo igual. Máis ou menos como un pollo igual, exactamente. Bueno, veña, por 50 euriños, dinos que marisco utiliza hoxe Óscar. Ameixas. Moi ben, un aplauso para Antonio de Outes que leva 50 euros no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Agora vaixe a pregunta que non vai con premio, pero se me quer responder eu encantado. Cal escollerías ti das 2 receitas? Bueno, as dúas teñen boa pinta, pero bueno, casi me quedaría ca de Xulio. Quedaríase carfabas de Xulio, Carfabas de Ameixa. que leva lagostines... Sepia e lagostines. É sepia. E sepia. E mira que pintaza, está collendo Antes que isto, o polvo e as ameixas. Eu creo que vou un pouco máis polo polvo e as ameixas, Era raro que ti foras conmigo. Ese ten boa pinta, Pero ti levas favor de Lourenzá. Ah, eso sí. Claro, que eso... É así. Antonio, mandamos un bico grande, gracias por chamar. Gracias a vos. Hasta loguiño. Hasta logo. Chao, chao. Parabéns polos 50 euriños. Aí vai a fava de Lourenzá. Vai aí a faviña. A fava máis cotizada de Galicia. Fixadevos que pasada de fava, Buah. É enorme. Isto é enorme. E ainda hai máis grandes, que vai. Pois probablemente. Sí. Pois mira, ya engadimos aquí agora, isto é maravilla. Aparte, tomaste un platiño destos e quedas como un rei, Claro, e o ver. Hoxe porque temos a fava de Lourenzá, a IXP, a Indicación Xeográfica Protexida, que a nós nos gusta, que nos encanta, e se podemos usámola, pero valería calquera fava, non, para este guiso. Sí, home, sí, incluso nunha apurada, pois collemos unha fava, incluso da que xa ven, hai que lavala ben sempre, unha vez que ven no bote, é para unha apurada. Agora, se queremos facer ben as cousas, xa sabes, isto. Sí, se queres demostrar o teu amor, que estamos na Semana do Amor a alguén, Efectivamente, sí. Amor con favas é espectacular. Espectacular, é así. Pois vamos deixar como remata, que ule moi ben. Imos con Xulio Mato, despois falamos coa convidada. Xa estás probando, Está aí probando sal, que lle falta un poquinho. Mira, acabo de botar, xusto antes de que viñeras, que pensei que non viña xa. Que ben ule, A carniña do lagostino, ves? Que eso faise nada, en un minuto. Eso nada, eso é agora simplemente que ferva todo xunto un par de minutiños, que xa, como ves, xa ten a fava tamén. Pero mira como espesa esta fava, Esta fava normaliña, Potaxe en tempo real que está facendo Jules. Vamos a botar un pouco de verde. Un pouco de verde despois. Isto xa fora do lume, vale? E o pimento doce tamén lle vamos a botar, mira. Un pouquinho. Deixesme ir con Elvira. Sí, claro. Pues veña, imos con Elvira. Si yo te bajara el sol, A seguro ver, te quemabas. a ver, Elvira. Si te lleva a Nueva York, seguro Pues que te quedabas. Non chove, xa? Pero dentro non, porque onde se chove tería goteras, entonces claro. Non ves que xa non van nin a mariscar, a buscar a No, nada. Está todo morto, menos nós. No, bueno, pero pola chuvia tamén, porque como choveu tanto, volveu moi doce, non? Chegou moi doce a ría. Sí, bueno, vin imaxes na tele de que morreron un montón de mariscos, así pequeniño. É unha pérdida. Lástima del coa fame que se pasa del. Digo eu. Ainda por riba del por va a estar máis caro. E logo dicían que a pasar as navidades todo máis barato. Sí, pues mira. Levamos atravesado. Nada. Mira, estás vendo aí as dúas receitas, a de Xulio e a de Óscar. A de Óscar, é verdade que, mira, agora sacou unha de aí, parecía unha foto, a de Óscar. É verdade que super chula. Non sei se hai unha que che chiste así máis antes de probala. A min as dúas. Bueno, pues nada, pues vamos ver a Óscar. Exactamente. Vamos ver a Óscar, veña. Vamos, entonces. Dámosle un aplauso, Elvira. Veña. Alá con Óscar. Óscar Fernández que nos trae un guiso espectacular. Mira como recende esto, Elvira. E as castañas secas, a isto, con jabadí. Esta maravilla, esto...
Castaña. É un prato que aparte completo. Ameixa. Teno todo. Polvo. Unha pregunta, antes dixetes que tiñas a castaña seca e outra como que a... A rehidraté nun viño doce, nun tipo porto, fíxate. Esta sería a castaña seca, Así. e o que fixen foi rehidratala nun Sí. pouquiño de viño doce. Que rico, Vale, claro. entón dalle así ese toque moi rico. Vamos a poñer agora a castaña, un pouquiño por aquí. Vale. Que profesional, que profesional. Vamos a dar un aplauso a Óscar e imos ver o de Xulio Mato, por favor. Xuliño, Bueno, Xuliño. pues mira, esto xa A está ver, tamén. Jules. Vamos a pagar. Vaya potaza, tamén. Isto é unha pota, me É cago. unha señora Isto é pota, contundente. Para Mira, Señora polo inverno. a sepia. Mira, pregunta de concurso para a xente que está na casa, xa que estamos con Xulio Mato, con que fixo Xulio as súas fabas? Con sepia e lagostino. Váleme con sepia só. Pois, pero é con sepia e lagostino. 4 langostinos. Ah, Pero é sí. plural, non? Con sepia, 664-4834-19 e lagostinos, 4 lagostinos. Chamade ao Voltas co Prato, 50 euriños en show, estades Ala, vendo sabe que che parece? o A ver se pedazo gusta. prato que fixo Xulio Mato para o que pide un aplauso tamén para Xulio. E agora si, Elvira, se che parece vamos probar. Veña. Exactamente. Pasa por aí Vamos á para dereita, aquí. aí. A zona de probados, recordade que nos podedes chamar, recordade que queremos as fotos Xa do vou amor. empezar. Enviádenos as fotos, Elvira, ti cando queres xa podes ir Xa estou probando. empezando, porque senón isto vai moi lento. Enviádenos fotos do amor e repartimos cartos, Xulio Mato, Sí, que? que? Eu vou pola Con pota. que fixeches as fabas? Ah, con sepia e 4 lagostinos. A 4 lagostinos, exactamente. Elvira pedía cousas ricas, pedía cousas distintas para non botarlle as fabas sempre carne. E hoxe temos fabas mariñeiras, non voltas co prato. Dúas receitas moi chulas que poderedes ver tamén na web da Televisión de Galicia. Repartimos cartiñas. Hola, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Con quen falamos e de onde? Mira, son de Castrelo do Val, Dica, pero como te chamas? de Ourense, Sí, sí. provincia de Ourense. Pero eres Francisco, como a min? Sí. Vale, Paco, tocayo, un placer. Vale, igualmente. Dime por 50 euriños con que fixo Xulio as súas fabas. Con sepia e langostinos. Con cantos langostinos? 4, creo Moi ben. que Moi ben. casi me olvido. Bueno, Francisco Tocayo, mandamosche un bico enorme, parabéns polos 50 euros, vale? Vale, moitas gracias a vos. Veña. Chao. Xente de Ourense, de Chao. Castrelo do Val, xente boa. Vamos alá. Elvira de Pollo, despois de probar as dúas receitas mariñeiras tan ricas que tivemos hoxe, tes que decidir cal levarías tipo pollo. As dúas están buenísimas. Para mí, como me gustan as cousas máis suaves, esta, porque este faiseme moi fuerte. A de don Xulio Mato, aí está. Un aplauso para Xulio. Que Xulio neste programa non fai máis que gañar, Eu, a verdade, últimamente está imparable. Señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa Hora Galega. Vémonos mañán con máis receitas, como sempre, no Voltas co Prato da Televisión de Galicia e ás 10 da noite a penaltis na Radio Galega. Chao. Que no te pase nada, mejor no te bajo el sol y te llevo a Nueva York pa' que no te pase nada. Ahora sí vas a repetir poto. Poto. Eso es poto. Me buscaré un amor cuando vaya a Tarapoto. Poto. Le llevaré serenatas cantándole unas cortetas. Tetas. Sin las cortetas.